Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Que tal? Moi boas. No programa de hoxe iremos ata a viña, que respecto de outros anos ten un adianto de case 20 días. Falaremos dos traballos que aínda estamos a tempo de facer, como rematar a poda ou algúns abonados puntuais. Ademais, visitaremos a adega Pedralonga, en Caldas, un negocio familiar que aposta por producións reducidas. Facemos agora unha pequena pausa e arrancamos. Como non podería ser de outro xeito, o tempo inestable que estamos a vivir tamén afecta ao viñedo. Explicábanos o técnico de campo Suso Paz que a cepa ten a día de hoxe un adianto aproximado duns 20 días. Falamos con el dos traballos que aínda estamos a tempo de realizar. O tempo inestable dos meses de inverno tivo seus efectos no ciclo vital da viña. O técnico de campo Suso Paz explica que a cepa leva un adianto duns 20 días respecto do que se podería agardar para esta época do ano e que nesta campaña o viñedo non tivo repouso invernal. Que non hubo horas de frío para as plantas, non? Eso quizás sea o tema máis importante, non? Que despois adiante a brotación ou non, pois, bueno, eso podemos ainda manexarlo de algún xeito, podando máis tarde, retrasando, e, bueno, si non, eso, ao fin e ao cabo, tampouco, dado o vigor que temos nós e a cantidad de reservas, pois quizá en esta zona da Rías Baixas non sea unha cousa tan determinante, non, como pode ocorrer en outros puntos de España, non? De seguir o tempo así, o máis probable é que a brotación chegue antes do que corresponde. Este adianto por si mesmo non é un problema. As dificultades chegaríanse as temperaturas descenderan de xeito brusco e apareceran as xeadas. O problema é que inicie ese proceso e de repente o tempo cambia dunha forma brusca a temperaturas moi frías, entón sí que pode facer daños tanto de queimaduras, de xiadas, se non temos os sistemas adecuados, como poden ser riegos antihelada, e todo eso sí que nos pode facer daño na produción. Polo de momento, Suso Paz recomenda seguir coas tarefas do campo para preparar a viña para a seguinte fase. Para os que teñan a poda aínda sen rematar, o técnico recomenda calma e prestar atención ás previsións meteorolóxicas. Os que aínda non podaron, pois, bueno, que tampouco teñan moita presa, porque ao mellor que poden vir heladas e iso sempre fai que non brote a viña tan rápido. Bueno, é xogar un pouquiño con ese
eses días, non? De que poide vir un helado ou non, pero bueno, xogar un poquinho con eso é o único que podemos facer. Nos preparativos tampouco hai que esquecer o solo. Moitos aboados xa teñen que estar feitos dende o mes de novembro, pero esta pode ser unha boa época para facer achegas puntuais e pensando na brotación. Se hubiéramos feito certos abonados a estas alturas, igual que a agua que caeu xa non estarían no suelo, estarían xa mellor nos acuíferos, o sea que hai certos abonos que se botan en momentos puntuales de cando a cepa o necesita. Así como a materia orgánica é un tema de mantenimiento, pues se pode incorporar en calquer momento para que vai facendo a súa función, o sea que, bueno, que estamos perfectamente a tempo para facer abonados puntuales, sobre todo xa pensando na brotación, en reposición de mantenimiento, digamos, pues, bueno, que se pode facer, quizá xa se tiña que haber feito, ou ainda se pode facer, que tampouco pasaría nada. A limpeza das cepas ou o desbrozado do solo son outras das tarefas que poden abordar os viticultores á espera de que chegue a brotación. Os consellos propios da época, por nada, arrancar esas cepas que están enfermas para ir preparando xa os viñedos cara limpieza, desbrozados, para que tamén, sin caso hubiera heladas, porque non hubiera moita humedade no suelo, quizás se meter o suelo bastante aireado, todo o posible, e nada máis. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dende 1997, a adega Pedralonga medra aos pés do Monte Xiabre. Trátase dun negocio pequeno e familiar que aposta claramente por unha viticultura sostible e por un xeito tradicional na elaboración dos seus caldos. Falamos con un dos seus propietarios, Miguel Alfonso. Aos pés do Monte Xiabre sitúase dende 1997 a adega Pedralonga, un proxecto familiar en plena parroquia de Godos, en Caldas. Que foi idea de meu pai, que o anelo toda a vida, eles foi emigrante e foi retornar para traballar nesto, que xa viña de familia. Pedralonga é unha adega pequena. Cada ano, polas súas instalacións, pasan ao redor de 40.000 litros de viño, froito das uvas que recollen dos viñedos que atenden eles mesmos. As súas 6 hectáreas de albariño tamén están ao pé do Xiabre, algunhas a 150 metros por enriba do nivel do mar. Ten unha orientación óptima, que mira a nacente, están plantados norte-sur, e terrenos basicamente arenosos, moi arenosos. Aquí no pé do Xiabre todo granito e area, non? Pero bueno, para condicións de viño son estupendos. Dá este granito que se nota nos viños máis secos, que conxuga ben ca froita, non? Hai este equilibrio entre mineralidade e fruta, non? A hora de traballar estes viñedos, Pedralonga aposta por unha viticultura ecolóxica, recurrindo a técnicas sostibles. Se procura por vía máis ecolóxica posible, non laboreo de suelo, retorno de todo o que sale, volve tanto a poda como as uvas despois de prensar e tal, retornan, compóstanse, retornan, e no tema de tratamentos, estamos nas Rías Baixas, non somos Superman, non? Pero combínanse tratamentos naturales, bueno, ecolóxicos, biodinámicos, cos convencionales, Se ven unha doblada, hai que... Xa temos feito pruebas moi grandes e levar batacazos grandes, non? Nos viños a filosofía é semellante. A adega elabora os seus caldos de xeito tradicional, sen intervir químicamente e coas uvas dos seus viñedos. Non nos gusta comprar uvas. Todo mundo, os seus fillos son os máis guapos. E claro, que che comentaba, vendo o que facemos nós, vendo a poda que hai aquí e ves viñas por aí, e dis, bueno, nós non confiamos, non nos convence ese tipo de viticultura, non? De tantos producción, tanto rendemento. Non discuto que é a maneira nosa de creer, reincido que non estamos dicindo que somos os máis listos da clase, sino que, bueno, é esta maneira de pensar. O ano pasado 8.000 kilos por hectárea, non? Xa nos parece unha bestialidade, hasta 12.000 que están autorizados, pero bueno, nos parece máis bestialidade todavía, non? Para a nosa maneira de ver.
pensar. Con esta filosofía, o buque insignia da casa é o seu albariño Pedralonga. Elabórase con uvas de cepas de 30 anos, levaduras naturais e fermentación maloláctica completa. Incidimos moito neso, non? Na non intervención, xogamos todo co que ven da viña, non? É un viño diferente, porque a primeira impresión que se topa, ao ter levadura natural, a primeira impresión en nariz non é tan explosiva, si queres, non sei como definila, de un viño máis convencional, que enseguida que arrimas o nariz á copa, no, este hai que buscalo máis, é máis fino, máis directo, si queres, no? O que dá xogo en copa despois, porque para que ele se vaya abrindo e tal, nese aspecto é moi divertido, un viño moi divertido, porque ele vai dicindo cousas, no? E despois ten unha acidez moi equilibrada. Das mesmas cepas nace o seu albariño Barrica. A elaboración arranca do mesmo xeito que o Pedralonga, coa fermentación en inox. O cambio chega na maloláctica, que fan en roble francés, onde permanece durante 6 meses. Nace un pouco como un reto, no? Porque aquí incluso na casa temos dúas tendencias. Meu pai ten a línea purista de non intervencións cero e considera a barrica unha intervención, no? E eu, bueno, que son o que máis viaxo por aí, e un día me dixeron que non aguantaría unha barrica. E dixo, sí, pois agora vou meter en barrica. E un viño particular. Entón, colle a complexidade da madeira. Claro, nos queremos dar un toque moi sutil, non que teña un madeirazo, non? Carballo francés, que son toques máis especiados e máis anisados. Outras apostas nos albariños de Pedralonga son o Terra de Godos, que se elabora con cepas plantadas no 2002, e o Vendetta, que durante un ano meten nun depósito isotérmico. Este último sae ao mercado sen denominación de orixe. Dende hai uns anos, Pedralonga tamén saca ao mercado tinto do Umia, a súa aposta nos tintos da denominación de orixe Rías Baixas, unha mestura de mencía, caíño e espadeiro, dúas variedades que lle dan o toque do salnés. E agora duns anos, bueno, por circunstancias, o mencía agora espera na viña, sempre que a climatoloxía o permita, espera na viña polos outros. Entón ten un pequeno toque de sobremaduración, que, bueno, que lle axuda a traer para arriba, no? A idea do mencía foi ese dar un pouco de volumen, un pouco de chicha, no? Como si queres. E despalillamos todo menos o caíño. Despalíllase e vai a tinallas pequenas. Bueno, ahora temos uns tanques de inox, porque xa empeza a haber volumen. E o caíño vai inteiro a modo de pequena maceración carbónica, no? Van por riba as uvas do caíño ao final e bueno, e despois remonte o azuqueo de tinto hasta que este a fermentación completa. A pesares de ter unha produción reducida, os viños de Pedralonga atopanse nos mellores restaurantes españois. Tamén teñen presenza no estranxeiro, en mercados como Estados Unidos, Canadá, Xapón ou Noruega. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Repasamos máis actualidade do sector en formato máis breve. A denominación de orixe Rías Baixas súmase a unha campaña nacional para revitalizar o consumo de viños entre os mozos. A iniciativa está promovida pola Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas. Foi bautizada como Movemento Viño de O e estará presente en Facebook, Twitter, Instagram e YouTube, onde os usuarios poderán compartir a súa paixón polo viño con DO e estar informados de tendencias, rutas e plans de enoturismo ou acceder a unha axenda actualizada coas actividades que realizan as 53 denominacións participantes. Os albariños Martín Codax e Martín Codax Lías, ambos elaborados na denominación de orixe Rías Baixas por Adegas Martín Codax, recibiron os primeiros galardóns do ano. No concurso internacional Cimbe 2016, celebrado no mes de febreiro, fixéronse con cada súa medalla de ouro, unha das máximas distincións.
O Instituto Galego do Viño entregou esta semana os seus premios Magnum, galardóns que concede para fomentar a excelencia no sector vitivinícola e afianzar a imaxe de Galicia como referente mundial. Un dos premiados foi Paco Rego, que recolleu o Premio Magnum honorífico 2016 Vino Olvidable polo seu traballo a prol do viño galego. Pola súa banda, José Martínez de Casasolla foi sinalado como o mellor sumiller no tratamento do viño galego, destacando a súa proxección a nivel español. Ata aquí chegou a Orixe Calidade de hoxe, pero recorden que sempre que queiran poden contactar connosco a través do noso email orixecalidade@canalriasbaixas.com. Nos voltamos a vindeira semana con máis novas. Non falten. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.